Outro ano máis, as ruínas de Santa Mariña reciben o Cristo de Francisco Leiro. O escultor cede a súa obra para enriquecer a zona histórica. A súa colocación comporta unha serie de cuidados debido ao gran tamaño da imaxe e o carácter patrimonial da igrexa. Ten unhas dimensións considerables, son 3 metros de altura. Entón non se adapta demasiado ao lugar onde está, non? O ideal sería que fose un pouquiño unha imaxe un pouco máis pequena ou se conseguira levantar 80 centímetros aproximadamente onde está ahora, pero o que se está facendo neste caso é fixalo nunhas estructuras que hai desde hai anos e levantalo significaría poñer unhas estructuras novas nun edificio que está protegido por patrimonio. O Cristo de Francisco Leiro substitúe a antiga talla que estaba situada nas ruínas. A madeira que estaba feito o antigo Cristo é moi frágil e as condicións meteorolóxicas deixárono deteriorado. Na actualidade atópase en propiedade dos seus donos, que son os que decidirán se se restaura. Nos o que fixemos, como era lóxico, non era a nosa propiedade, foi dirixirnos aos propietarios se querían que poidéramos intentar entre todos facer unha restauración que naquel momento era 7.000 euros aproximadamente. Entón está así, está moi mal estado, pero, lóxicamente ten que decidir o propietario o que quere facer con el, non? No caso de ser restaurado, buscaríase unha localización dentro das ruínas para cada talla, xa que, segundo Vítor Camaño, a obra de Francisco Leiro é moi fermosa e ten un gran valor estético. E o Cristo é propiedade do arzobispado, entonces, non tanto teríamos que tomarnos decisións como tomalas eles. Evidentemente, eu creo que con este Cristo gana o entorno onde nos encontramos e habería que mirar se se dera ese caso que se podría facer. Supoño que realmente cando tes patrimonio demais non é un problema. O Cristo estará exposto, se as condicións meteorolóxicas o permiten, ata novembro.